Este ano volvemos sentir con forza o orgullo de ver como o audiovisual galego medra, evoluciona e chega cada vez máis lonxe. Compartimos con vós encontros, proxeccións, celebracións e espazos de reflexión que nos lembran o esencial, que detrás de cada historia hai persoas que crean, que investigan, que coidan e que sollan. Todas facemos equipo para levar as mellores historias á pequena e á gran pantalla. Viaxamos co noso audiovisual por vilas e cidades, enchendo salas e chegando tamén a festivais internacionais. Fixémolo sempre para vós, que dades sentido ao que facemos. Socias e socios, profesionais do sector e, sobre todo, ao público. Grazas por acompañarnos, por apoiar as nosas creadoras e creadores e por crer no valor das historias que nacen aquí. Grazas a todas e todos aqueles que formades parte e construídes este sector. Que o novo ano nos traia novos proxectos, novas miradas e novos camiños para seguir medrando xuntas. Boas festas e feliz audiovisual galego 2026.